porque falando de desplazamentos houve unha época tampouco tan afastada aquí en Galicia, sobre todo para as pequenas aldeas, as localidades, que ir un enterro era todo un acontecemento porque era o momento no que pasaba ese autobús fletado polas funerarias no que un podía subirse e ir á aldea de al lado pois para presentarlle os respetos á familia do finado e tamén, bueno, pois para ver os da aldea de al lado. Uns tempos que, como dicía, tampouco quedan tan afastados. Se as campás soan... Todos saben que hai loito nunha casa. Hai moitas formas de enterarse do falecemento dun veciño ou dun parente en Galicia. O toque a morto, as necrolóxicas no poste telefónico ou o boca a boca. Sexa como sexa, cando morre alguén comeza todo un acontecemento social. Un dos puntos de encontro máis concurridos polos galegos son os velorios e os cabodanos. Hai xente que se atopa ali despois de anos sen verse. Pero os tempos cambian e a cousa xa non é como antes. De feito, xa cambiaron moito. Os velorios nas casas hoxe rozan o estrambótico, pero hai non tantos anos eran a norma. Cando morría unha persona nun pobo, se puñía en marcha, digamos, unha organización perfecta. Cal era, Basemino? Xuntarse todos aquí na casa, quen atende os animales? Estes dous pos animales. Quen vai buscar o canaleito? Fulano. Quen vai tocar a campá? Porque había que tocar a campá. A ti tocouche algunha vez algunha destas misións? Tocoume algunha vez. E ti que tiñas que facer? Pois tocar a campá, botar todo o día ali. Agora, os nosos ritos funerarios seguen cambiando. Estáse poñendo de moda a cremación como última vontade e os velorios nos tanatorios están perdendo forza. Cada vez é máis raro ver os emblemáticos autobuses fúnebres, coches de liña que transportaban os asistentes dos enterros e funerais, facían a ruta polos lugares máis representativos do falecido e facilitaban a celebración destes encontros luctuosos tan enraizados na nosa cultura. E é que existe unha tendencia bastante discutida. Estáse facendo común que ao pé das notas necrolóxicas apareza unha frase: non se recibe pésame. Todo un ataque á liña de flotación dun dos encontros sociais galegos por excelencia. Unha morte nun pobo, nunha aldea, pois era un acontecimiento onde todo o mundo colaboraba. Incluso colaboraba xente que non estaba ben ca familia, xente que tiña algunha rencilla ca familia, aquel día estaba ali. Aquel día estaba. Evidentemente. Claro, é que imaginan vostedes que haxe agora enterros, en tanatorios, en velorio. Bueno, estamos hoxe aí en Catoira, Rocío, como recordan eses amigos e amigas que te botaches esa mañá? Esta mañá, como eran antes eses enterros, Rocío? Pois mira, estánme dicindo aquí en Coaxe que, ollo, eses enterros antes eran un acontecimiento social, non? Sí, era. A ver, Sí, porque te xuntabas, ibas ali no ónibus. Aquí chaman yo ónibus, o autobús. sí, tamén, sí, aquí tamén chamamos ónimos, sí. Home, a ver, como era eso? Iba todo o pueblo? Sí, todo o pueblo, hombre. A mellor é de dous de cada casa. Dous de cada Moitas casa? veces, sí. Oiches, e ali daba de yo pico, que sei eu, que lle daba de sopico. A ver, se non era unha cousa que doía moito, senón... Pero sí que se daba. Home, había que darlle, e poñémonos o día, ali ou que? Había que poñerse o día. Mira, estábame dicindo por aquí, oiches, os días que morría alguén era un día festivo no pueblo. Home, claro que era festivo, pasábamos de pipa. Elo. Si non doía, estaba dicindo por aquí, si non doía. Non, que doía o que? Si non era moi cercano, non sabes? Non, pero os que iban tamén non eran todos familiares, ou que? Claro, porque os familiares iban nos coches particulares, despois nos autobuses xa iban os outros, non? Vai agora no autobús, ou non se vai. Non se vai porque tampouco non hai autobús, non? Non, autobús, a xente ten coche. Tamén. Mira, dicíaderme que fai tempo, dicíaderme aí que canto tempo fai que non pasa por aquí un autobús? 15 días polo menos, non? Por aí 15 días, veu un, pero... Pero era o defunto era do pueblo do lado. No, era da Valo. Era Era da da Valo. parroquia de Catoira, Bueno, o concello é o mesmo, pero a parroquia Sí. era outra. Sí. E ti fuches? Eu non. Tu veches que levanta as patacas, seguro, sei non é o buen nome. A ver, déixame aí un sitio. Estamos aquí nunha marquesina, isto é unha marquesina, compañeiros, eu non é? Mira, e agora ti que pensas desto de que a xente agora só non se quere incinerar, xa non quere enterrarse? É que eu non sei, eu penso que eso non quero, para mí non quero, Tú que queres, que te enterran ou que te incineren? que me enterran. É que xa queimar, xa nos queima bastante a vida como para que nos queimen tamén, eu non é? E ti que? Que te incineren ou que te queimen? Que non me, eu que me enterren. É que me poñan flores na porta. A ti queres as flores. Que queres as flores? É que vayan rezar ali agua vez. E que vayan ali. Bueno, pois xa vedes, compañeiros, aquí teñeno claro. Non queren nada de incineracións,
E autobús que volva, non? E o autobús tamén, sí. Bueno, pero non vamos a quedar aquí na parada por si acaso. Non vai a ser que veña un autobús para levarnos a un entierro e xa quedamos aquí dando yo a pico. Non é? Quedo aquí aprendendo moito, compañeiros, en coaxe. Grande Padín, encantoume a túa reflexión. Xa estamos queimados en vida e na morte non, na morte non. Bueno, que maravilla, Gloria, porque creo que todos na mesa aquí por idade temos recordos deses autobuses que era unha excursión, hai que dicilo así, era unha excursión. Exactamente, sí, sí. E, bueno, eu, ademais, que medrei con a radio posta a hora de comer, as notas necrológicas que acordades todos, sí, sí, era unha cousa moi alegre, o da comida na casa, e oías a Betania, cala, que non, xa non escoitei. Ahora, a ver como me entereu a que hora sale o autobús. A que hora sale o bus, no que ia a tu pueblo, Pepo, como estaban contando aí, era día de festa, porque era día de sair, de ir a saldrán autobuses desde tal sitio con parada donde sea necesario y regreso a la terminación. Ese era el texto de la necrológica. Incluso unha agudiña. Se ve que parar a agudiña, paraba o autobús na agudiña. E non estaba discriminado. Pero ao final ten moito que ver co que falábamos antes de que por que montar esas caravanas cando vai a xente para o enterro con coches que levan unha ou dúas persoas, divertido no autobús. Metes no autobús 60 persoas e aforras 20 coches en carretera, que é unha cousa de locos. Pero vou dicir unha cousa aquí, A ver. Porque eu levo varios anos pagando os mortos, que así se dixo sempre nas aldeas, con seguro de decesos, levo pagando os mortos, vou mirar as cláusulas, porque se pon que está incluído o autobús, E o quitan? A ti, poño. vai haber autobús. Oiche, se hai misa cantada de 8 curas, que no meu caso non, porque son dos de queimar, e a min queimame, zapateme por aí. Como poña aí que hai 8, así non haxa 8 curas en Galicia que vai a buscar o País Vasco, Pero quero 8 curas cantando, se estou pagando por eles, sí. Vou mirar a letra pequena. Pero cambiancho. E logo, Mario, que amolaba perderse o cartel e non enterarte de que morrera alguén e non lle foras, que iso logo... No poste unha marquesina empezaba Manuela González morrió antes de cuerpo presente, pasará o autobús. Pero, oye, era maneira de enterar. Dependendo donde tiña a familia, decía, pasa polo Agro de Mestre, comparada en Viaño Pequeno, restan de Trazo, Vela Cova, Siguen poñéndose, é a maneira. Siguen poñendo nos postes, siguen pondo. E viña a xente, a ver, era unha forma de que a xente que non tiña coche, subían, se iban no autobús, iban todos xuntos, pero é verdad que os últimos anos xa iba moito menos xente nos autobuses, entonces non porque hai moita menos xente nos pueblos. Non compensaba pagar. Claro, é que se non hai... Totalmente, era xeito de socializar. En 10 segundos, alá en Cambados, onde estou eu no verán, había un tableiro onde tiñan as escalas, quixeron quitar. E o lío. Pois non sei por qué, porque... Alguén estorbaba. Pois foi ali a miña veciña, mando a Consuelo un saúdo jalando, máis a Pepa, máis a Milucha, todos os de ali, a Carlos, a todos os de ali de Oviña. E non só deixaron ao tabuleiro, senón que lle puxeron un cristal. Hombre, claro, é que a ver, a que molesta. Logo era moi simpático porque logo chegabas á igrexa e a mitad do pueblo estaba fora, non entraba dentro, pero bueno, aí estaba. Aí esa parte, non? Esa parte social. A morte forma parte da vida, quero dicir que tampouco demais, pero eu estaba vendo aquí a todos estes homes e mulleres, casi era unha queixa de que faltaba xente que morrera, non? Porque parecía como que non tiñan suficientes enterros. Bueno, a ver, é que lles plantexaba Padín, que o último que vos quero lanzar, claro, esa tendencia de que agora a xente, a comparación é un pouco así, pero así como agora as nais que dan a luz non queren que a xente vaya ao hospital, que é moi respetable por un pouco estar tranquilos, que agora a xente tampouco quere que vaya aos enterros, non? Aos velorios. Que vos parece a vos isto? A min perfecto. A ti parece ben? De feito, eu obro en consecuencia. A ver, desde a pandemia para aquí xa se cambiou moito. Co tema da pandemia que non se podía recibir, xuntarse tanto a xente, cambiouse moito. Hoxe se non tes unha relación un pouco máis estreita, xa non vas. Ao mellor vas a fazer unha visita ao tanatorio, pero xa non vas tanto. Xa, pero por parte das familias credes que é un estorbo ou que dá solo? A xente quere compañía. Eu creo que a morte é unha cousa de vivos. Entón, que decidan nos que queden aquí, xa está. Non nos soporto.
moitos. Se o Eu pai ou no a nai momento, prefire na miña- que... nese Pero momento, agora hai que eu non- deixalo non escrito entendo tamén todo. iso, Pero, Ana. xa, pero eu penso que de verdade, que cando eu xa non este, que non me vou enterar, que fan o que queiran comigo. O sea, que donen o meu corpo a ciencia ou que fan o que queiran. Pero eu creo que Ti, tamén... Pepo, como ves? Acabamos cos velorios e os sanatorios e todo isto? Podemos acabar porque agora xa non dan de comer, que antigamente se facía Bueno, é que aí o recordaba Maximino, Claro, lembrades claro. como todo o pueblo se organiza, Era un traballo, Café e o bizcoito. Era un traballo para a familia tamén. Claro, eu creo que Pero tamén era... hai que ser respetuoso No, co que queira a xente, porque hai xente Claro. que é de vivilador, pois en Cada un. intimidade, e hai xente que prefire pois que arroupen un pouco Cada un. e ter aos seus seres queridos cerca. E hai xente que tamén era como unha honra, di, e non levou ninguén ao enterro, xa non lle foi ninguén, xa son un raro. as flores, E a xente que é como moita honra, que lle vai a Pero moita eso que xente dixo ao moitas enterro. veces, morreu non sei que, vas ir ao enterro, dice, non vou porque tampouco vai vir o... Efectivamente. Aí estamos. É O verdad teu que son moi noso facer ese cálculo de hai que irlle que veu, non? Esas E contan cousas. os ramos de flores tamén. Pero é un tema moi, o sea, E contan os ramos, se implantamos iso de non ir, eu creo que van a pasar xeracións, porque é o que di María, non? A moita xente maior aínda lle parece como unha ofrenda que está non marchando, Xa. Esa xeración está marchando. Pero penso que seguimos. Encima, nos seguros, chamas e dices, mira, é que na póliza teño enterramento. Eu realmente quería cambiar para que me chamuscaran. Canto é máis? Un 25, di, pois non aí. Sí, pero eu penso que sigue sendo unha cousa. Non, que é respetamos. así. Vamos, na última vez que me pasou por unha cousa desas, creo que foron, non sei, €1,50 ou €2. Sí, Vas actualizado os mortos. Home, claro. Van pasando os anos. Aquí hai que Hai que poner negociar. outra ali, metédeme cun modo, pois ao final é mentira a falsa Ese alarma. ten va. Poder avisar. Hai que negociarse a misa cantada do autobús, todo, señores, non sí. descansamos nin de mortos. Por Vamos, e certo, además prohibido terminantemente que poñan esquelas, nin notas de ecología, nin nada. Xa, yo puxen por escrito, alá vos. bueno, 12